todo o mundo, diante dunha cámara ou nunha entrevista, poderá dicer o que queira, mas obxectivamente existen dous factores combinados, maior ou menor proporción, que explican por que un individuo ou unha individua escreve. O primeiro factor, que tal vez sexa o máis místico, é por un propósito de explicarse o caos e a inadaptación á vida, tratar de pôr unha orden, colocar palabras, o mesmo que pintar cuadros, tal vez colocar palabras nunha orden, moito máis que pintar cuadros ou facer esculturas, é tentar ordenar dunha maneira naturalmente ilusoria, mas dunha maneira propia, esa inadaptación. Por lo tanto, ese primeiro factor, e non estou falando de literatura confesional, que normalmente é pésima, estou falando de escrever como carencia. Creo que os escritores son carentes, sobre todo cando se comeza a escrever moi cedo. No meu caso tamén é un bocado ese. E hai un segundo factor, certamente moito máis prosaico, que tamén se pode negar diante dunha cámara ou diante dunha entrevista, e é que quen escreve no fundo está a procura dun recoñecimento, que pode ser tamén unha proxección da mesma carencia, un recoñecimento que en tempos máis recentes, polo lado do mercado, se completa con a recompensa pública da gloria, do diñeiro e do recoñecimento. Mas estou falando dun recoñecimento que un escritor pode conformar a un círculo próximo, que realmente recoñece como interesante para él. Pode ser un crítico, pode ser un círculo familiar, un círculo pequeno. No meu caso, evidentemente, o segundo factor continuo sendo un carente. Eu creo que hai que ser moi desesperados para continuar a escrever e en posicións totalmente contrarias a mercado e a pretenso oficialismo a respecto, por exemplo, da norma ortográfica. Son carente, son un tipo que ten problemas, se non tivese problemas non escribiría. No caso de escrever polo asunto de recoñecimento, pois obviamente acataría dunha maneira moito máis, de todas as maneiras, todas as obrigazóns deste país analfabeto que non sabe ler na súa propia lingua, e neste país totalmente abastardado, prácticamente desaparecido nos albores do século XXI. Mas o que me interesa é ese círculo restrito que eu recoñezo como único, xenuíno e auténtico, que continúa o prolongamento das ideas de Castelao, Bóveda, de Carballo e tutti quanti. Polo tanto, son carente. E as orixes de todo isto, como en todo o mundo, mas a xente polo camiño acaba curándose, como todo o mundo ten as súas raíces na infancia e adolescencia. Cando comeza a ler e comeza tamén a escrever, e se estamos en tempos en que o ocio ten menos atractivos, non existe televisión, nin PlayStation, nin demais, pois obviamente unha caneta, un lápiz e un papel é o único que te serve. Dubido que a partir de agora do século XXI continúen nascendo xente tan carente que se dedica á literatura, porque ese factor, o primeiro dos que falaba, pese moito máis que o outro.